Benvidos a Lugo de norte a sur, o espazo da Fundación TIC, realizado polos alumnos da Escola de Imaxe Son. No asunto de portada falaremos hoxe de como están a afectar os recortes a provincia de Lugo na prestación de servizos sociais. Coñeceremos o caso de varios lucenses afectados pola reducción da axuda no fogar. Ampliamos máis información de contado sobre este asunto. Antes, facemos repaso de outras novas da semana en titulares e comezamos. A Deputación de Lugo dará a voz á cidadanía na elaboración dos presupostos provinciais do 2014 para mellorar a calidade democrática e a transparencia na xestión. Será a primeira Deputación galega e a terceira de España en aplicar este mecanismo. Xa está aberto o prazo para inscribirse no programa Fórmate en Verde, que ten por finalidade crear emprego en agricultura, gandeiría ecolóxica e xestión forestal sostible. Nun só día apuntáronse máis de 500 persoas. Aberto o prazo de matrícula para inscribirse nos cursos do Centro de Artesanía e Deseño da Diputación, que nesta nova tempada veñen con novidades. A oferta combinará ensinanzas en oficios tradicionais con técnicas de carácter máis práctico para aprender a transformar e dar novos usos a obxectos cotiás ou vellos. No espazo de deportes coñecemos hoxe os dous lucenses medallistas de ouro nas Olimpiadas Especiais de Inverno celebrado o pasado mes en Corea do Sur. De seguida nos contan como viviron esta exitosa experiencia. Unha semana máis seguimos os pasos de Xoán de Muxa, que nos leva a un novo municipio da provincia. Hoxe porá o punto de interese entre a Castela. Tamén peregrinamos polo camiño real con tractores da época. O Pleno da Deputación aprobou con votos en contra do PP instar a Xunta de Galicia a que cofinancie os servizos sociais e as políticas activas de emprego igual que fai nas outras 3 provincias galegas. Esta situación está a perxudicar os veciños de municipios menores de 20.000 habitantes que en Lugo son todos agás o da capital. Un exemplo é o Servizo de Axuda no Fogar para persoas non dependentes. A eliminación da aportación autonómica obriga aos concellos a asumir a totalidade do custe deste servizo, pero o non dispoñer dos recursos necesarios non poden atender axeitadamente as demandas dos seus veciños, que en moitos casos son maiores e viven sós. Este axuda a desplazarse o seu pai con graves problemas de visión. Ramón e a súa muller, os dous de 89 anos, viven neste piso de Becerreá. Quero un cojín para poñer por detrás, a ver. Sí, aí para a cabeza. A súa filla vive no mesmo concello, pero o traballo impídelle estar pendente deles todo o día. Estas son unhas, e estas son as que tomo o desayuno, que ainda están sin tomar, Esta parella recibe axuda no fogar 3 horas a semana. A axuda que teño do Ayuntamento, eu estou contenta, pero necesito máis. Porque, claro, son 2 persoas, non é unha persona só. Consideran que necesitan que a axuda sexa diaria. Porque necesitan, polo menos, o aseo diario hai que facelo. A cama, os baños, controlar un pouquiño e despois deixarse acaso, eu quería polo menos como me ven ás 12 que me mirara un pouco a comida. Porque eu non podo facer as cousas, porque eu xa me olvido, home non podo tomar as medicinas. Olvídome ainda máis co meu home. Na localidade de Pando, a 11 km de Becerreá, vive este matrimonio. Ela está en cadeira de rodas e el padece diversas enfermidades. No seu caso, tan só reciben axuda 1 hora a semana, algo insuficiente. Porque senón non hai quen limpe, porque o meu marido, a verdade, para limpiar non vale moito. Porque, claro, non está acostumbrado a iso tampouco, porque antes, claro, tiña a filla, tamén estaba eu ben, pero agora... A situación agravase aínda máis porque o vivir na montaña apenas teñen veciños cerca que lles podan axudar e teñen difícil pagarlle a alguén. Non hai quen le bote unha mano. E para unha rapaza por aquí xa non atopas. Atopa en Becerreá, que vai decir que, claro, non se desplaza. Pero se ten que desplazarse xa non che ven. Pero malia este tipo de necesidades o Concello non pode abarcar máis. De feito, hai 12 persoas en lista de espera. E que agora debe asumir o custo das 2 traballadoras as que antes pagaban cos cartos que aportaba a Xunta. En función deso, nosotros complementábamos e con esos cartos podíamos contratar en vez de 2 persoas, 3 ou 4 en función das necesidades. Eso xa non o podemos facer porque temos que limitarnos a pagar as persoas que antes eran gratuitas ou que financiaba a Xunta de Galicia. Isto supón un grave prexuízo para os veciños dos concellos de menos de 20.000 habitantes que son os afectados pola decisión do Goberno autonómico. Porque nos impide dar o servicio que quixéramos dar a todas as persoas maiores deste municipio. Como podes ver, é un municipio de montaña, un municipio con graves dificultades, con moita xente maior e que cada día ten, por desgracia, maior necesidade deste servicio. O Pleno da Deputación deste martes acordou instar a Xunta a que cofinancie os servizos sociais e de emprego na nosa provincia.
E a Deputación consultará os seus presupostos cos veciños. Así o anunciou fai uns días o presidente do organismo provincial, José Ramón Gómez Besteiro, durante unha firma dun convenio de colaboración coa Confederación Galega de Veciños, COGAVE. A Deputación de Lugo será a primeira institución provincial galega e a terceira en toda España en implantar o mecanismo dos presupostos participativos. Aseguran que con este sistema mellorarase a transparencia na xestión e a calidade democrática. Antes de chegar o remate do mes de xullo, a Diputación terá ese contacto co mundo veciñal, co mundo dos colexios profesionales, co mundo dos sindicatos, co mundo dos empresarios, é dicir, co que se chama a propia sociedade civil, a través dos instrumentos de participación que ten, pero esa bella reivindicación histórica do mundo das asociacións de veciños vai a ser recollido por parte da Diputación Provincial. Gómez Besteiro fixo anuncio durante a firma dun convenio de colaboración coa Confederación Galega de Veciños, COGAVE, polo que o organismo provincial lle aporta unha subvención de 12.000 euros para axudar nos gastos de funcionamento e no seu programa de actividades do ano 2013. Jesús Vázquez, presidente de COGAVE, calificou o anuncio do presidente como momento histórico. Que en ese camiño, no camiño de construir xuntos, non só con nós, el o anunciou moi ben, cos sindicatos, cos empresarios, é unha palabra, ca sociedade, que sexamos protagonistas da xestión do día a día. Bueno, pois, rompendo ese protocolo, que lle agradezco, eu quero dicir que para nós é un momento histórico. Ademais de encontros de traballo, outro dos mecanismos que utilizará a Deputación para recibir as propostas da cidadanía serán os medios tecnolóxicos. O novo programa de emprego provincial Fórmate en Verde está a ser todo un éxito no primeiro paso da súa andaina. Esta semana abrise o prazo para inscribirse e en tan só un día anotáronse máis de 500 persoas, a maioría en agricultura ecolóxica e xestión forestal sostible. Os cursos poderán ser presenciais, a distancia ou mixtos. Comezarán en marzo e de xeito progresivo a medida que se vayan cubrindo as plazas disponibles do programa. Poden beneficiarse todas as persoas censadas na provincia, agás no Concello de Lugo. Anotarse no programa de emprego Fórmate en Verde é moi sinxelo. Tan só hai que entrar na web da Deputación, escoller a actividade na que queiramos formarnos, cubrir o formulario de inscripción e enviálo directamente desde a mesma páxina. O único requisito, estar interesado en ser un dos 900 lucenses que recibirán formación gratuita co obxectivo de crear ou reconverter empresas vinculadas á agricultura e gandería ecolóxicas ou ao aproveitamento forestal. Está enfocado a todo tipo de persoas desempregadas, persoas que xa hoxe en día practiquen agricultura convencional ou mesmo persoas que practiquen unha agricultura ecolóxica e que irán incrementar os seus coñecementos, non? Xiana é técnica de Proimasa, a empresa que se encargará da formación en agricultura. Esta rama de Fórmate en Verde impartirase na zona sur. Especialmente no sur da provincia, onde atopamos un maior número de empresas que xa están traballando en agricultura ecolóxica, exactamente sobre unhas 54 empresas. Neste caso detectáronse unha serie de cultivos con moito potencial. Como son os viños que se producen nos viñedos da Ribeira Sacra, xunto cas castañas e as mazás. No caso da agricultura, poden elexir unha formación específica nestas materias ou outra máis xenérica para os que partan de cero. En todos os cursos haberá teoría e práctica. E despois hai unha parte, unha proba piloto que se desenvolverá no Pazo de Tor, en Monforte, e ali traballaremos xa na terra o tema da fertilización orgánica. Na zona centro a formación será na gandeiría e no norte na xestión sostible forestal. O programa durará un ano. Fórmate en Verde, dotado cun 1.000.000 de euros, está financiado nun 80% con fondos europeos do Lugo 2. Seguimos a falar de formación, neste caso artesanal. O faino ti mesmo chega ao Centro de Artesanía e Deseño con cursos nos que os participantes poderán dar un novo aspecto ás súas bellas prendas e fogares. Son algunhas das novidades presentadas esta semana na nova tempada de Obradoiros do Centrat, que ofrecerá 19 cursos nos concellos de Lugo, Monforte, Xermade de Cervantes e Ribadeo. O prazo de inscripción xa está aberto e o custe da matrícula nesta nova fase redúcese á metade. Non todas as economías domésticas poden permitirse o luxo de mercar cousas novas. En estes tempos, aforrar uns cartiños non ven nada mal. Agora podes arranxar as túas prendas, iniciarte na técnica de moda en costura para crear modelos con retallos, o patchwork, ou restaurar os teus propios mobles vellos. Todo isto e moito máis é o que che ofrece a nova tempada dos cursos do Centrat, que presentou a deputada de Deseño e Artesanía Regina Polín. Eu sempre digo que a xente, cando está sin traballo,
ten varios problemas. O primeiro é precisamente non ter ese traballo e ter problemas económicos. Pero outro é que hai moitísimo tempo para pensar e que pode levarnos a caer nunha depresión cando non estás entretido. Entonces, o que buscamos con estes traballos é precisamente que saquen algo rentable, pero tamén que a xente este entretido. Cursos que combinarán ensinanzas en técnicas de carácter máis práctico coas de sempre, as dos oficios tradicionais. Serán 19 obradoiros con máis de 160 prazas dispoñibles en materias como xoiería, coiro, cestaría ou madeira. Formación que o Centro de Artesanía da Deputación levará de novo a outros concellos para que todos os lucenses teñan a oportunidade de aprender un oficio nun dos sectores de maior xeración de emprego da provincia, especialmente no rural. No mantemento do rural, de que a xente se queda ali, ou algúns que vivindo en cidades agora mesmo teñen dificultades, pois encontran un modo de vida máis levadeiro nas zonas rurales da provincia de Lugo. E para que ninguén quede fora, un novo esforzo. Os responsables provinciais reduciron os prezos da matrícula a metade con respecto a anos anteriores. Desde hoxe mesmo xa podes anotarte. Toda a información está dispoñible na web da Deputación ou chamando o número que están a ver na pantalla. O proxecto Lugo Saúde xa é unha realidade. A iniciativa promovida polo Grupo El Progreso nace cun dobre obxectivo: transmitir coñecementos de patoloxías prevalentes dunha forma sinxela e cercana e deixar patente os beneficios do consumo de produtos locales de calidade. A iniciativa pretende servir de punto de encontro entre profesionais da saúde e nutrición, comunicación e os pacientes. O intercambio de ideas materializarase cada mes nun suplemento especial centrado nunha patoloxía concreta. O grupo de teatro Os Baluros porá de novo en Estea a obra Vaise pechar outra casa máis. Será este domingo ás 4 da tarde no Teleclube de Castro de Rei. Neste mesmo escenario, bolseiros da Escola de Imaxe Son de Lugo gravaron o 27 de xaneiro a representación número 100 desta peza teatral que fala de emigración. Posteriormente, os alumnos da IS editaron un DVD que a deputada e padroa da Fundación TIC, Regina Polín, entregará o domingo ao sacerdote Xosé Manuel Carballo, creador da sección de teatro de Os Baluros. A obra foi escrita por Xulio Pite e o propio Xosé Manuel Carballo. O Concello de Lugo celebrará o Día Internacional da Muller Traballadora o 8 de marzo, cun completo programa de actos que se desenvolverán durante todo o mes de marzo co obxectivo de reivindicar os dereitos das mulleres e afianzar o principio de igualdade de oportunidades entre homes e mulleres. O programa inclúe unha gala benéfica, charlas, a marcha pola igualdade, os premios entre mujeres, clases de defensa persoal, exposicións e espectáculos teatrais, ademais dun ciclo de cine feito por mulleres que se proxectará cada día no Museo Interactivo de Lugo a partir do vindeiro luns. A iniciativa constará de dúas actividades principais, a creación dunha vía da Zanove e unha vestimenta. No primeiro dos casos trátase da organización dunha ruta de viños baixo a denominación de Vía da Zanove, na que participan 20 locais do casco histórico da cidade que venderán unha fecha denominada Salvoconducto Senatorial, en a que os participantes, preferiblemente caracterizados de romanos ou castrexos, podrán ir cumprimentando en cada un dos locais participantes e ao final recibirán un agasallo. As actividades comenzarán ás 21 horas coa reunión do Senatus Lucus Augusti na Praza do Campo e a posterior inauguración da Vía da Zanove hasta as 0 horas, momento no que se farán unhas badaladas de Ano Novo na Praza do Campo. O domingo 3 de marzo terá lugar unha vestimenta no Círculo das Artes. Trátase dunha exposición de moda e complementos de época imperial de Lucus Augusti para que todos os lucenses comproben as novidades en materiais para a elaboración do próximo traxe cara ao Ar de Lucus 2013. Foron seleccionados para formar parte da delegación española nos Xogos Mundiais de Inverno Special Olympics en Corea do Sur e regresaron a Lugo con 4 ouros na categoría de esquí alpino. Goretti e José, de 35 e 50 anos, pertencen ao equipo de esquí da Asociación de Persoas con Discapacidade Intelectual APSNAIS. Non é a primeira vez que estes deportistas colleitan éxitos nunhas Olimpiadas e este triunfo demostra novamente que con esforzo e gañas de superación non existen límites para chegar ao máis alto. Goretti e Vila son compañeiros de equipo. Os dous comparten a afición por un mesmo deporte. O esquí é un triunfo, subirse ao máis alto do pódium dos Xogos Olímpicos Especiais de Inverno, celebrados en Corea o pasado mes. Que ganaste en Corea do Sur? A ver. 2 medallas de oro
E cuarto lugar. Ese momento crudo, pero yo creo que hai que ganárselo. E vaya se gañaron. Casi fixeron pleno para España na Vila Olímpica de Pyeongchang, que reuniu a deportistas de 111 países. Das 3 modalidades de esquí alpino nas que ambos competiron, fixéronse con 2 ouros, Goretti en xigante e superxigante, e Vila en xigante e slalom. Con eles estivo a súa adestradora. Gore chilla siempre, muchísimo, se pone a chillar y a saltar y a... Bueno, se emociona muchísimo en el podio. José, por ejemplo, este año cuando ganó la primera se quedó como diciendo... ¿Me la darán? ¿No me la darán? ¿Qué pasa aquí? ¿Qué no pasa aquí? Hay muchísima gente aplaudiendo, entonces claro, para ellos es una emoción y para mí también, Mónica leva desde hai 16 anos o mando do equipo de esquí de Apsnais, do que forman parte 14 deportistas, moitos olímpicos. Desde el 99 hemos ido siempre a las 5 Olimpiadas que ha habido desde entonces, hemos ido a todas las Olimpiadas y siempre ha ido gente de Asnais, chicos y chicas de Asnais. Girar hacia un lado y hacia la derecha o a la izquierda, tienes que ponerte hacia adelante y después hacer la forma. O equipo acaba de chegar da estación de San Isidro, onde adestran durante unha semana unha vez ao ano. Menos do que lles gustaría, pero compaxinan ca práctica doutros deportes. El deporte supone una integración ya y una a nivel social importantísima, porque viajan, van a pabellones fuera y luego de cara al exterior que la gente compruebe que pueden hacer deporte como cualquiera. Por diante quedan agora 4 anos para os próximos xogos, pero a Goretti e Vila nada lles pode arrebatar os momentos vividos en Corea, desde a posición dos campións, nen o montón de instantáneas tomadas que gardan os mellores recordos desta experiencia. Me quedan recuerdos gratos. Porque me gusta muy alegre. Estás alegre. Te mira todo el mundo, sí. Te hacen fotos. Sí. Tamén os houbo menos gratos. A mí la comida non me gusta. O certo é que o equipo pecha a tempada con moi bo sabor de boca. Recuperar o Camiño Real e promocionar os seus recursos agronómicos, culturais e turísticos foi o obxectivo da peregrinación de tractores clásicos organizada pola Asociación Galega de Amigos da Maquinaria Clásica e o Grupo de Desenvolvemento Rural Os Sete Castros de Sarria. A iniciativa contou coa chega da Deputación e dos 6 concellos polos que discorre a bella ruta, cuxa orixe estudosos como Elías Baliño fixan no chamada Camiño Antigo ou Camiño dos Romanos. Levan máis de medio século rodando, pero hoxe non toca arar as terras nin outras labores agrícolas. Vimos 20 tractores para iniciar a potenciación do Camiño Real, esta ruta premedieval que está un pouco esquecida, e con elo valorizar os potenciais agronómicos, culturais e turísticos que teñen os concellos polos que pasa esta ruta. Desafiando a neve e o frío, iniciaron a súa peregrinación no Padornelo, en Pedrafita. Pensamos en facer unha ruta de inverno porque somos toda xente dun xeito ou doutro vinculada ao rural, e se o facemos máis adiante, interfire moito coas labores agrarias. Son vehículos con máis de medio século de historia. Estes son os millores do mundo. Estes son os que fixeron algo por Galicia. Os de agora son moito máis precisos e moito máis tal, pero estes tractores foron os que daron de comer a toda a xente do rural. Son todos tractores moi antigos, hai sobre todo algún moi antigo. E, bueno, ten o seu coste, ten o seu traballo, pero estas cousas tamén ten a súa recompensa. A primeira parada foi nas Cruces, no Concello das Nogais, para almorzar e comentar as incidencias. Hemos batallado mucho, pero no ha ido bien, Y se nos acabó el gasol por aí, en la villa, y vámonos. Fixemos unha ruta que para nós era por uns parajes desconocidos e disfrutámonos moito. O esforzo uniu a asociacións dos 6 concellos da provincia polos que discorre a ruta premedieval que está en fase de estudo. El principal propósito era intentar recuperar un camino que estaba muy abandonado, totalmente tapado de silvas y prácticamente no se utilizaba, pues para darle nuevos bríos y que se vuelva a utilizar. Unía el camino francés, el Camino de Santiago francés, con el camino primitivo en Lugo. A peregrinación continuou a Modiño, por Triacastela, Láncara e o Corgo ata chegar a Lugo. Diz que o nome desta ruta, o Camiño Real, debese a que era tomada polos reis de camiño ao monasterio. Un dos seus extremos pertence ao municipio de Triacastela, ata onde hoxe nos adentra o noso camiñante especial Xan de Moxa.
Ola camiñantes, aquí estamos en este fermoso concello que se chama Triacastela. Isto que tras detrás de min chamase a Serra do Oribio. Aquí, como vos prometín no seu día, mostraríamos onde nacía máis ou menos o río Sarria. Falando de Sarria, temos que dar un saludo moi grande a unha xente que se puxo en contacto con nós, que é Carmen, e bueno, a xente da súa escola que é a Merced de Sarria, que nos seguiu a través da canle de internet. E, bueno, nos animaba e tamén quere que un día que collamos esta xente que facemos este programa e vayamos un pouquiño falar ali cos seus nenos. Entonces, así o faremos, pero hoxe vou vos ir mostrando ese camiño que nos leva, ese camiño de Santiago que nos leva hacia Sarria. Vide comigo ao camiño, porque hoxe paisaxes, moitos frío tamén. Bueno, camiñantes, despois entras nos foros ou vas vendo por aí como falan a xente que fai este camiño de Santiago, o orgullosa que se sinte ao entrar na provincia de Lugo. A mí me comenta moita xente que veo o camiño de Santiago, me dicen sempre: Dios, que bonita é a provincia de Lugo. Eu, de verdad, cada día me asombro máis cando vou vendo estes lugares, porque me hace pena, Bueno, isto é, curiosamente, o camiño que nos leva, pois, o camiño francés, o camiño que nos leva a Santiago. E como vos prometía, eu normalmente sempre cumplo a palabra, aquí mesmo está ese río que falábamos antes. Vamos a velo un pouquiño máis de cerca. Acompáñademe. E aí é a iglesia deste fermosísimo pueblo, que é unha iglesia de estilo románico, que me gustaría enseñarvos desde máis cerca, como fago sempre, pero que está vallado, e, bueno, é imposible subir. Pero, mirade, é curioso para ver esta torre. Pero, como digo sempre, hai que vir aquí a verlo in situ, non? Que así criticamos os detalles. Seguimos o camiño, vamos vendo. Non sei se podedes percatarvos deste sonido, espero que moderen esa música do noso programa, escoitéis o sonido envolvente do auga, que vamos ver ahora. Este lugar fermoso, non? Que bonito, estes detalles curiosos, este souto de castaños, esta paz, que cousa máis guai. Poder vivir aquí, aunque sea solamente por uns instantes, é lindo. Bueno, pois, amigos, moitas veces cando vou con o meu xefe dixe hai que mirar para o suelo que podes encontrar algo. Non mirando para o suelo, jefe, mirando para aquí, para a mesa, acabo de encontrar unha moeda que nos vamos a quedar con el de recordo de Nepal. É curioso ese detalle, vale? E quero vos facer unha aclaración. Aquí estaría os lindeiros entre o concello de Triacastela e Praizamos, pero quero facer un detalle mirando para lá. O outro día, en Antas de Ulla e un plan Guairigo, pois estábamos limitando a fixenlle mención á feira do cocido de Lelín, pero me comín o concello de Golada e non quero que me reñan os da Golada. O sea, con esa aclaración, despedímonos desde Lugo a Nepal, vaya ben ou vaya mal, estén sempre en este programa. Moitas gracias por estar con nós e vémonos no seguinte camiño. E outro dos nosos tres tesouros máis prezados na provincia de Lugo é a Praia das Catedrais, que ven de ser recoñecida como a sexta mellor do mundo, a segunda de Europa e a primeira de España por unha das maiores webs de viaxes do mundo, o TripAdvisor. Millóns de turistas de todo o mundo decidiron cales son os principais areais do planeta. A súa opinión situou o areal da Mariña Lucense nesta merecida posición. Por iso, hoxe quixemos pechar con esta gran noticia e facémolo como non podía ser de outra maneira desde esta xoia da comarca mariñá. Vémonos a vindeira semana. Grazas por estar aí. Adeus. No Brao e no inverno as catedrais atraen turistas todo o ano. Cada tempada ten o seu encanto. Yo había estado ya aquí anteriormente, ¿no? Y lo vi primero con agua, hacia medio acantilado. Y luego regresamos cuando la marea estaba más baja y cuando vimos estas esplanadas, esta arena tan fina, estas cuevas por aquí. Esto es que es impresionante, impresionante.
esta mezcla entre montaña y mar pues no se da mucho por allí, algunos rinconcín, pero nada, esto es una maravilla. Dende os acantilados ou no areal, esperta a mesma admiración. Venimos de Madrid porque teníamos ganas de conocer la playa de las Catedrales, famosa, con las maravillas de las catedrales, estas de piedra son preciosas. Es un espectáculo, merece la pena. La arena es distinta, también la hemos notado. Y qué arena más bonita, más suave, más blanquita. A beleza e singularidade desta praia conseguiron situala entre as mellores do mundo. Cada vez son máis os operadores turísticos que inclúen as catedrais nos seus plans. De Estados Unidos, en Tour Expo Galicia, en Santiago de Compostela, viaje a Ribadeo y todos norte Galicia. Me gusta, es muy bueno, es muy diferente. Despois de recorrela, todos queren levarse a mellor imaxe das catedrais que o Cantábrico construíu en Ribadeo. Someone is friendless and cannot find their way. So I